Saúdos, benvidos. Hoxe falamos de acoso escolar cun educador social e profesor da Universidade de Vigo no campus de Ourense, Jesús Deive Fernández, benvido. Grazas. Os centros escolares non sempre son ese lugar seguro que deberían ser, non? Efectivamente. Dende o Colexio de Educadores e Educadoras Sociais e a comunidade investigadora levamos tempo dicindo que para que os centros escolares se convirtan realmente nun espazo seguro, o alumnado ten que ter figuras de referencia nas cales acudir no caso de que teña unha situación de dificultade. Figuras de referencia que fagan esa laboura de estar aí para atender, para escoitar, pero que fagan tamén unha laboura de estar como elementos de detención. É dicir, que cambien as dinámicas que hai actualmente no sistema educativo máis reactivas de actuar despois de que acontece algo e que se convirtan en axentes activos de cara a previr e a intervir, a ser máis proactivos, digamos. Entonces, vimos demandando, e de feito hai fai uns cuantos meses, polo mes de outubro, 36 investigadores e investigadoras das 3 universidades galegas asinamos un manifesto reivindicando a importancia da presencia de especialistas no ámbito socioeducativo, porque entendemos que cas novas dinámicas sociales, cos novos modelos educativos intrafamiliares e ca nova realidade social, é fundamental que o sistema educativo se adapte a estos cambios e que introduzca estas especialidades no seu repertorio. A realidade social é moi distinta a de hai tan solo 10 anos para atrás, non? As necesidades son outras. Si é certo que na maioría da poboación observamos que, bueno, hai unha maior sensibilidade polo tema, pero a administración necesita intervir, non? A administración o que necesita é actualizar a estrategia, e para que a estrategia se poida levar adiante, para que sexa unha estrategia realmente proactiva e para que sexa unha estrategia na cal se activen mecanismos de prevención e de intervención, é fundamental cambiar os roles profesionais. É fundamental cambiar a perspectiva do sistema. A toda agora tiñamos unha escola meramente instructiva, unha escola cun modelo máis ben propio do século XX, e actualmente a realidade social, a demanda social fai que a escola teña que dar un paso máis alá e que teña que atender o factor social. Afortunadamente, en Galicia temos formados a 5.000 educadoras e educadores sociais que se especializaron nas universidades para dar esa resposta que é moi complexa e que require dunha elevada especialización, e, por tanto, a comunidade investigadora e dentro do colexio profesional tamén entendemos que é fundamental que se dea ese paso para a incorporación dese perfil. E por que o defendemos? O defendemos porque é necesario que as estrategias que se diseñan nas escolas se axusten realmente ás necesidades que ten o alumnado. E para iso é fundamental unha formación especializada. Eu sempre me poño como exemplo. Si levo 20 anos de exercicio profesional, agora me dedico en exclusiva á docencia, pero hasta agora estive na práctica como educador social, levo unha tesis de investigación e non sei cantos traballos de investigación sobre a materia, e cando me poñen un caso diante moitas veces teño dúbidas, é dicir, é enormemente complexo. Entonces non nos preguntamos como é posible que se haya introducido a figura, por exemplo, do coordinador de benestar nos centros escolares e que a administración pretenda que sexa unha persona, por exemplo, con todos os respectos, un profesor ou profesora de música ou de religión ou de matemáticas, que cun curso de unhas cuantas horas poder asumir estas situacións. É dicir, é verdadeiramente difícil. Hai que dicir que o profesorado está moi implicado, trata de dar resposta, pero lle faltan ferramentas. Entonces, neste sentido, nós o que estamos é a disposición da administración, xa o temos amosado e entendemos que vai haber futuras liñas de colaboración neste sentido, para avanzar no que é un feito necesario, imprescindible e rotundo. Sin educación social no sistema educativo non vai haber unha escola segura. E cando falamos de escola segura, o que estamos falando é de que o alumnado moitas veces ten dificultades nas cales necesita unha persoa, as cales de contar, un espacio no cal contar. E iso só é posible introducindo a figura dentro. Por que? Porque o que apostamos, e a investigación así nos lo indica, é que non pode ser que un alumnado que teña dificultades vaya onde a figura que é a figura das dificultades, senón que ten que haber unha figura dentro que se reúna con todo o alumnado periódicamente e que o feito de estar con esa figura que non supoña unha sinal de alerta. Que o identifiquen. Claro, efectivamente. E unha figura que estea presente, por exemplo, nos recreos. Que nos permite estar presentes nos recreos? Permítenos ver como se relaciona o grupo,
permítenos traballar co que nós lle chamamos indicadores externos, é dicir, ver evidencia sobre o terreno no cal podemos detectar antes de que a situación de acoso se produzca, é dicir, previr, entrar a resolver. Nos permite tamén estar nas entradas e nas salidas cando chegan as familias, porque unha das funcións fundamentales que ten o factor social é tamén traballar, acompañar, intervir e orientar as familias, posto que estamos moi acostumados na nosa profesión a traballar coas familias fora do sistema educativo. Estamos moi acostumados a traballar na nosa profesión con persoas que saíron do sistema educativo que en ningún momento se detectou no sistema educativo que había vivenciado unha situación de acoso escolar ou unha situación de factor social do tipo que sexa e traballamos a posteriori con eles. Por tanto, outra das cuestións tamén que queremos deixar moi clara é que os datos que hai actualmente sobre acoso escolar que non son reales, posto que a maior parte das situacións non se chegan a comunicar. Entonces, é algo que verdadeiramente nos preocupa. Se os datos oficiais que hai xa son preocupantes, imaginémonos todas as persoas cas que traballamos que moi frecuentemente durante o proceso de acompañamento nos acaban comentando, non? É que todo isto que estou vivenciando ven de cando estaba no instituto, ven de cando estaba no colexio. E moitas familias acuden a nós a través dos diferentes gabinetes privados que teñen por aí compañeiras e compañeiras repartidos por toda Galicia e veñen buscando apoio. Claro, está ben que veñan os gabinetes privados moitas veces buscar apoio, pero o que nos preguntamos é tamén esas familias que non teñen recursos ou que directamente non teñen información para acceder a esos gabinetes, que é o que está pasando. E neste sentido, a mensaxe que queremos trasladar é que nós vimos o sistema educativo para traballar da man co profesorado, para ser uns aliados do profesorado. E nas diferentes reunións que mantemos, o profesorado reivindica maioritariamente a nosa presencia, porque o profesorado a día de hoxe conoce cal é a nosa función, non? Eu antes de estar na universidade a tempo completo, unha das cousas que facía era darlle formación ao profesorado funcionario da Xunta de Galicia, non? E cando estábamos nas formacións me decían que é o que podemos facer. Entonces facíamos unha serie de dinámicas e a conclusión que chegábamos é que o profesorado dentro do seu rol facía todo o que podía, pero claro, que había unha pata coxa, é dicir, faltaba unha figura... ferramentas. Efectivamente, sí. Faltanlle ferramentas e formación. Efectivamente. Hai uns profesionais que están formados especificamente para abordar esa problemática, esa principal eiva que ten o sistema educativo agora mesmo, non? Sí. Claro, non todos e todas podemos estar formados en todas as cuestións. O profesorado galego ten unha formación extraordinaria en temas de instrucción, en temas de didáctica, en temas pedagóxicos, pero claro, o socioeducativo, decío antes, é unha complexidade moi elevada e, por tanto, require unha formación especializada. O que non pode pretender o goberno, nin o goberno español, nin o goberno galego, é que mediante un curso dunhas cuantas horas alguén poida obter a capacitación necesaria para poder afrontar estas situacións. Eu sempre falo co meu alumnado, non? Cando estamos xa en cuarto, cando xa estamos rematando o que é a formación universitaria e claro, o alumnado me dice que claro, é que nos sentimos moitas veces moi inseguras, non sabemos como afrontar. Bueno, pois o alumnado que está 4 anos tratando estas cuestións, que en cuarto analiza casos e casos e casos e a ver como trazamos a estrategia, a ver como podemos actuar, a ver como podemos intervir. Como alguén pode pretender que cunha formación dunhas cuantas horas se poida dar resposta? Por tanto, o que comentamos tanto a comunidade investigadora como o colexio profesional é que é fundamental tomarse este tema dunha vez xa en serio, deixar de actuar con parches e tomar unha postura xa como a que tomaron algunhas comunidades autónomas, que é a de introducir directamente a figura profesional. E neste sentido falo claramente, a figura profesional ten que ser educación social e non o falo como unha defensa corporativa. O falo no sentido de que a necesidade que hai a día de hoxe non é únicamente social, non é unha necesidade clínica, a necesidade clínica ainda por outros derroteiros, senón que é unha necesidade de socioeducativo. E a única especialidade na cal se está formando profesionais no socioeducativo é educación social. E quero que as miñas palabras non se entendan como unha defensa corporativa, senón que se entendan como unha forma de evitar moitos sofrimentos a moitas rapaces e rapazas que non saen nas estadísticas, que afortunadamente non chegan a protagonizar titulares, ou esperemos que non cheguen a protagonizar titulares, pero que nas súas vidas ten consecuencias a nivel de inseguridade, a nivel de non querer ir ao cole, de non querer continuar coa súa actividade educativa, a nivel de afrontar futuros retos laborais. Entón, por tanto, é fundamental e así o entendemos que se adopten este tipo de estrategias.
estrategias. Porque os rapaces afectalles de maneira física xa cando hai unha agresión, pero tamén de maneira psíquica no rendimento escolar, no trato despois nas familias en casa. Incluso ahora, evidentemente, nas dinámicas intrafamiliares vai afectar, por eso sempre decimos que é fundamental que as nais e os pais presten atención a como ese rapaz ou esa rapaza, sobre todo se hai un cambio de comportamento con respecto ao tema escolar, o habitual que os domingos empeza a haber un pequeno dolor de barriga, é dicir, xusto cando se aproxima o tema escolar, os venres cando se acaba parece que hai un cambio ou como se relaciona con outros amigos, con outras amigas, é dicir, que os indicadores poden ser moitos, pero nos preocupa tamén pois que moitas veces estes rapaces pois teñen despois dificultades incluso a hora de trazar futuras metas, é dicir, pois eu non quero ir á universidade, pois eu non quero facer un ciclo superior, pois eu non quero porque estou identificando todo a vivenciado, non? Entonces, o que dicíamos antes, é fundamental que haxa estas figuras dentro dos colexios, dentro dos recreos, para ir detectando tamén, antes incluso de que este signo estegue na casa, efectivamente, para ir detectando pois ese rapaz ou esa rapaza que vemos que queda aillada nunha esquina, ou que vemos que hai determinadas conductas hacia ela, é dicir, ou que observamos pois que está moi introvertida ou demais, ou incluso tamén, e hai que dicilo, e xa fora do curso escolar, tamén para observar como chegan moitos rapaces aos colexios, como veñen as familias, indicadores tamén nas familias, é dicir, eso forma parte da dinámica de prevención. Contabas que hai boa relación e que probablemente, bueno, ou que hai intención a lo menos de avanzar neste sentido. Sí, dende o colexio yo temos comunicado á administración multitude de veces, a comunidade investigadora, bueno, son representante da comunidade investigadora, quer dizer, non son representante da comunidade investigadora, pero como investigador tamén me poño a disposición, posto que xa digo, 36 investigadores e investigadoras especializados no tema das 3 universidades galegas, pois firmamos un manifesto no cal nos pomos a disposición tamén da administración para orientala, para asesorala, para apoiala neste sentido, non? Entonces, somos conscientes de que os cambios nos sistemas levan tempos, o sistema educativo como tal é un sistema e leva tempo, pero estamos aquí pois para apoiar e para asesorar, pero cunha mensaxe moi clara. O cambio ten que ser contundente e non vale con parches de facer dende afora, non, ten que ser dende adentro. Acábanse de publicar recentemente teses, traballos en revistas científicas de impacto que falan da diferencia entre a educación social escolar e a educación social na escola, e as conclusións son que para traballar estas cuestións a educación social ten que ser na escola. A día de hoxe temos moita experiencia de facelo dende fora, non? Pero é importante dar ese salto hacia dentro, porque senón sigue habendo unha pata coxa e non o sistema así non acaba de funcionar, non? Jesús, un placer. Acabase o noso tempo e eu penso que poderíamos estar toda a mañá falando desto. Grazas polo convite. Moitas grazas por vir. Grazas. A todos vostedes tamén, como sempre, moitísimas grazas por estar un día máis.